A cidadanía galega ten dereito a saber o que estamos facendo, ten dereito a saber que non é verdade as cousas que vostedes lanzan como consignas, como mantras, ten que saber a realidade. E, polo tanto, como creo que vou todo isto, anúnciolles que esta mesma semana pediremos ao Parlamento que se celebre a maior brevidade posible o debate de Estado de Autonomía, o debate de política xeral, para celebrarlo inmediatamente despois de Semana Santa. Imos falar de sanidade, en serio. Imos falar de servizos públicos fundamentais, en serio. Imos falar de futuro industrial. Imos falar de I+D+I. Imos falar de educación. Imos falar de cultura. Imos falar de lingua. Imos falar de todo aquilo que interesa aos galegos. Ao final, imos falar da contraposición de dous modelos. O modelo de non a todo. O modelo de opoñerse. O modelo de crispar, que vostedes instauraron e vostedes siguen, é o modelo de facer que Galicia avance. Esa Galicia calidade, esa Galicia con sentidiño da que cada vez máis galegos se sinten orgullosos. Máis nada e moitas gracias.